Visita as obras de finalización do saneamento do río Barbaña e de mellora da aidar do concello de Sant Cibrao das Viñas. O proxecto consiste na adecuación do sistema do saneamento do río na contorna do concello e dos seus polígonos industriais. Para iso, proxectanse actuacións na rede de colectores existente, tanto de augas pluviais como residuais, así como a remodelación da estación depuradora de augas residuais. No que respecta aos colectores, búscase contar cunha rede separativa de augas fecais e pluviais, reconectando 156 pozos da rede unitaria á rede de fecais e 12 pozos da rede unitaria á de pluviais. No referente ao dimensionamento e mellora da estación depuradora, proxectáronse actuacións para acadar un caudal medio de 22.140 metros cúbicos día e unha poboación equivalente de 77.490 habitantes equivalentes no seu ano horizonte.